Todo o cadro de persoal da fábrica de Ence en Lourizán secundou a xornada de folga convocada pro día de hoxe polo comité de empresa, un paro que transcorreu sen incidentes. A xornada de folga consideramos que foi un éxito, houve un seguimento total por parte da plantilla directa, tamén, aínda que non tiñan folga convocada, un respaldo total das empresas auxiliares nos piquetes de folga e na entrada de fábrica, non entrou ningún tipo de personal máis que o que se acordou por servicios mínimos por seguridade e medio ambiente, e sen ningún tipo de incidente nin conflicto, salvo polos que provocaron ou intentaron provocar os directivos da empresa, provocando os traballadores no piquete informativo ou vulnerando a normativa de seguridade entrando a escondidas pola salida de emerxencia da autovía. Os traballadores conseguiron parar totalmente a actividade da factoría para facer valer as súas reivindicacións. Piden máis investimentos, máis seguridade e un incremento de persoal. Calculan que na actualidade precisarían dunhas 10 novas incorporacións, así como o paso de varios traballadores fixos discontinuos a indefinidos. A fábrica leva moitos anos polo risco de peche externo, chámalle político, chámalle interés empresarial, polo que sexa, pero levamos moitos anos con unha inversión mínima simplemente para que siga en marcha. E as instalacións teñen os seus anos, teñen unhas deficiencias, cada vez hai máis averías e incidentes, e evidentemente fai falta inversión en calquera empresa, máis nunha destas características que unha industria química, para manter todo en condicións de seguridade e de operación. A pesares da folga de hoxe, o comité de empresa asegura que non tivo ningunha comunicación por parte da dirección da factoría. Acusan a Ence de falta de diálogo. Non temos ningún tipo de comunicación por parte da empresa, non vemos ningún tipo de vontade de solucionar o conflicto, e de feito o que vemos son unhas prácticas que incluso poderíamos considerar de mala fe ou como mínimo de pouca vontade de negociación. O cadro de persoal mantén a mantendida para retomar as conversas. Así as cousas, a vindeira semana teñen previsto convocar os traballadores a unha nova asemblea para decidir a folla de ruta a seguir.